pois hoxe venres e quixen vestirme de negro para apoiar as reivindicacións dos traballadores e traballadoras da CRTVG. Grandes profesionais, homes e mulleres que ven entorpecido o seu traballo diario polas inxerencias do Partido Popular, pola manipulación informativa da que somos moi conscientes aquí na Coruña, xente como Tati, como Alfonso, que ven perigrar incluso o seu posto de traballo e a pesar de ser grandes profesionais e facer un gran traballo que creo que é apreciado por toda a sociedade galega e que non o poden realizar nas condicións que debería facelo unha televisión e unha radio pública, xa digo, por ese sectarismo do Partido Popular. E así que nada, unha mensaxe de ánimo, a sociedade galega valora o vosso traballo e nada, eso, moito ánimo e a seguir loitando para dignificar a televisión e a radio pública de todos os galegos e galegas.